Punto 11, moción do PP para que o Concello elabore un documento de traballo de cara a frear a merma de habitantes. Portavoz popular. Mire, este é o tema de estar cas mocións últimos, está un acelerando, dicindo que se acelere, porque as 12 nos veñen encima. Que hora é? A parte do despiste. Ben, vamos. Portavoz popular. Dende o ano 2012, tras a consulta feita dende esta agrupación de diversos organismos estadísticos, tanto de carácter oficial como privado, podemos observar que na nosa cidade se produce unha importante merma no que respecta a súa población. Así, desta maneira, comprobamos como dende o ano 2012 manifestábamos ao inicio e ata a data actual, Betanzos, cabeceira de comarca das Mariñas, perdeu casi 600 habitantes, é dicir, 10 habitantes ao mes ou que o mesmo case medio habitante ao día dende o ano 2012. Imaginamos que non caberá ninguna dúbida de que nos atopamos nunha situación grave, a cal dende esta corporación debemos intentar revertir con aquelas ferramentas que poidamos ter á nosa disposición dende a administración local, pero tamén dende logo dende outras administracións. Dende o Partido Popular de Betanzos creemos que o actual goberno municipal non está a traballar neste apartado para, como mencionamos con anterioridade, intentar revertir esta situación aplicando aquelas ferramentas das que poida dispor ou innovando con novas iniciativas ou ventaxas que poidan provocar non soamente o aumento da nosa poboación, senón que tamén frenar esta excesiva caída na cifra de habitantes de Betanzos, en a que todos os datos apuntan a que seguiremos sufrindo unha importante merma da nosa poboación se non lle poñemos remedio. Por elo, desta formación e as portas, imaginamos, dun próximo debate presupuestario ou ben de cara tamén ás posibles modificacións que se poideran levar a cabo tanto en ordenanzas como tasas de potestade municipal, creemos que sería necesario e imperioso que se levara a cabo dende as concellerías correspondentes e traballando dendelas de forma transversal neste senso unha serie de actuacións, ventaxas ou axudas para facer que a cifra de habitantes da nosa cidade non continúe nesta línea actual de caída libre e que xa nos acaba de trasladar a datos do ano 2004, é dicir, Betanzos, en o que respecta a este apartado, retrocedeu 12 anos, algo que evidencia o que non só se sinalaba dende outros organismos, senón tamén dende a propia veciñanza, é que a nosa vila está perdendo a paso lixeiro esa referencia como cabeceira de comarca das Mariñas. No Grupo Popular somos coñecedores de que a día de hoxe moitos municipios de características similares a Betanzos levan xa varios anos de actuacións, iniciativas ou ventaxas de diversos aspectos para non só aumentar a súa población, senón intentar polo menos mantela. Axudas ou incentivos por racenados, ventaxas fiscais como reducción de bases imponibles, coeficientes de aplicación ou bonificacións especiais dentro das nosas tasas ou ordenanzas, partidas presupuestarias encaminadas á potenciación da residencia na nosa cidade, posta en valor de diferentes sectores locais que a día de hoxe se encontran sen apoio, partidas presupuestarias propias que axuden a revitalizar ou innovar en aqueles aspectos da nosa cidade que poidan ter gran valor atractivo e sirvan como reclamo de novos residentes, en definitiva, levar sobre todo a cabo unha análise estratégica de Betanzos en donde poidamos observar da mellor maneira en este apartado as debilidades, amenazas, fortalezas e oportunidades. Por lo tanto, dada esta situación, proporso ao Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. En primeiro lugar, que no prazo dun mes seamos convocados por parte da Alcaldía todos os grupos que conformamos esta corporación para levar a cabo unha reunión de portavoces na que cada unha das formacións aportará as súas iniciativas e actuacións ao respecto do tratado na exposición de motivos no referente á grave merma na poboación de Betanzos que estamos a sufrir. En segundo lugar, que do resultado acadado e consensuado neste senso se elabora un documento ou folla de ruta que será ratificada en sesión plenaria como fruto de traballo das diferentes formacións para intentar frear a grave caída neste apartado que se está a dar en Betanzos. En terceiro e último lugar, que o alcalde ou concelleiro en que delegue leva a cabo os trámites para dar cumprimento a estes acordos. De momento nada máis e moitas gracias. Portavoz de Betanzos. Bueno, isto é un problema do país en xeral. Galicia está perdendo poboación, lóxicamente. Non creo que desde o Concello poidamos solucionalo. Se poden facer accións para cambiar determinadas dinámicas, como o feito de non estar empadronado e empadronarse porque non están empadronados para pagar menos polo rodaxe do coche, por exemplo, porque todos temos coñecidos e veciños que non están empadronados en Betanzos e están empadronados en Irixoa, en Paderne, xxx. Pois habrá que mirar a forma de facer que se empadronen aquí, pero non desde o feito de coller e decir vamos poñer os mismos impostos de rodaxe que Irixoa, pois o mellor non é coherente. Habrá que mirar accións, concordamos co fondo da moción, vamos a apoiala, pero realmente o tema da baixa de poboación, un exemplo moi básico que se me ocurre agora, a lista pola que tuve a sorte de presentarme, pola que tuve a sorte de ser elegido, de 17, 4 están fora. Eso hai que poñerlle solución. Son 4 betanceiros que non están aquí. E non é por capricho, non é por capricho. E non é por cualificación. De feito,
Unha persoa está becada nas Nacións Unidas e outra persoa está de profesor universitario en Sudamérica, ou en Centroamérica, mellor dito. O sea que non é un problema de cualificación neste caso. E outros dous pois, están traballando fora porque aquí non hai. Ou porque non encontraron aquí un traballo axeitado, ou porque os traballos que tiñan por aquí non lles chegaban para manter unha familia dignamente, e tuveron que irse. Pois ese é un problema, e ese problema hai que atallalo dende a Xunta de Galicia tamén. Xa non poño, e evidentemente, o Goberno do Estado, pero a Xunta de Galicia ten moita culpa. E repito, digo a Xunta de Galicia, non entendamos mal, vale? Podo culpar a Feijóo, podo culpar ao PP, son falando da Xunta de Galicia, porque son as que teñen que facer as políticas para mellorar isto. Tamén desde o Goberno do Estado. En outros países está igualado o permiso que ten pai e nai. En outros países se dan axudas para cuidar aos cativos. Se teñen garderías que se encargan dos cativos durante máis horas das que se encargan aquí. Hai unha ratio de garderías e de cuidadores moitísimo máis alto que hai aquí. Hai mil cousas que se poden facer. Non o Concello de Betanzos. O Concello de Betanzos, pois, repito, que concordamos co fondo da moción, e como concordamos co fondo da moción vamos votarlo favorablemente porque creo que todos podemos que aportar unha amiguiña para subir ese censo, pero facer como o caso, e repito, o Concello de Lalín, que iba a baixar de 20.000 e para non baixar de 20.000 fixeron unha acción para empadronar a xente e quedaron en 20.700, creo que foi. Pero foi para salvar os papeles de non perder a poboación para ter unhas determinadas axudas. Aquí temos que facer accións, claro que hai que facelas, pero repito, que tamén hai que mirar as cousas con máis perspectiva e darse conta de que aquí tamén teñen responsabilidade vostedes, todos en xeral, digo en xeral temos todos, lóxicamente, pero neste caso na Xunta hai responsabilidades, e repito, non están botando en cara nada, están dicindo onde están responsabilidades, están no Goberno do Estado, están en gran parte na Xunta, porque a Xunta ten poderes para estas cousas, evidentemente na legislación habrá que modificala a nivel estatal, e no Concello de Betanzos podemos facer accións para subir o padrón un pouco, pero non vamos subir o padrón de Betanzos 3.000 habitantes por moito que fagamos nós. Evidentemente habrá que subirlo a base de que colaboremos algún como eu que non ten fillos aínda, porque aquí nesta corporación todos xa foron apandando e ao final o único grupo que se quedou sin fillos é o meu, pero non agarden este ano por el, vale? Nada máis polo de agora. Portavoz nacionalista. Es un pouco na liña do que dicía o portavoz que me precedeu no uso da palabra. A nós nos pareceu que a exposición de motivos desta moción é un tanto simplista e reduccionista e que lle falta unha análise demorada, e voume explicar. Fala efectivamente do alarmante devalo demográfico de Betanzos desde o 12, pero esquiva en todo momento, desde o noso punto de vista, o cadro no que está plantado Betanzos, o mapa no que está Betanzos, que é un país que perde poboación, non? E se escapa das causas. Facer ver que con unha xuntanza de concelleiros para aquelar un documento está o tema resolto, un problema de todo un país resolto con unha xuntanza de concelleiros, pois é cando menos cándido, non? E supoño, por restablecer unha premisa de partida, que cando menos estaremos de acordo que con esta simpleza de premisas chegar a conclusións surreais como que unha campaña a Begondo quere te vai a levar veciños ao Concello de Begondo, ou que fusionar dos concellos que perden poboación é a solución para que a comarca deixe de perder poboación, pois claro, son salidas de perogrullo a un problema de fondo, non? E son algunhas das solucións que puxo o PP a este problema na comarca, quero dicir, non é un exercicio de política ficción. Entonces, claro, efectivamente, todo o país perde poboación, e aí a pregunta é a seguinte: canta se debe, o sea, por qué? Canta se debe a causa de políticas públicas moi concretas, moi definidas, falando pronto e mal, canta desa xente que se perdeu nun censo determinado, pois eran, por exemplo, mozas que non atopan traballo neste país e van fora a buscalos. E darei algún datiño do noso concello nun pedazo, porque o 30% dos emigrantes de todo o Estado español son galegas. Claro, o sea, un país de 2,5 millóns de habitantes que se permite o luxo de largar o 30% da súa poboación, o sea, de aportar a emigración española o 30% do total, pois, en fin, estamos, é dicir, si nacemos, pero marchamos de pouco vale que nazamos, por facer un pouco unha brincadeira no tema, non? Entón, claro, donde se perde poboación? Pois en todo o país.
fundamentalmente en comarcas rurais como a nosa, entre outras cousas a causa de que faltan políticas para pôr en valor e xenerar traballo nas aldeas. E acabamos de verlo na nosa comarca máis unha vez, non é ningún exemplo traído de fora. Para o PP, a solución ao problema de falta de emprego en Aranga é recalificar o 9% do municipio e eucaliptizalo, inzalo de eucaliptos, porque hai poucos. E iso é unha fonte de riqueza seica para a veciñanza e a solución á falta de oportunidades de emprego no municipio e entendo que en parte da comarca. E nas comarcas urbanas, pois está claro que hai municipios que acumulan poboación, pero non ofertan servizos, e isto as táboas de poboación do Instituto Galego de Estatística, non é ninguna estatística do BNG, cantan, traio aquí unhas cantas por se fixer falta botar mandelas. Entón, claro, o problema é ese, servizos. Entón, nós entendemos que paga a pena non dar o premio ao primeiro veciño que nace nun municipio ao ano, que foi a solución do PP de Betanzos no seu momento, por certo, e paga a pena ter mellores servizos. Unha escola infantil co personal necesario e unhas instalacións de primeira, un ambulatorio onde hai especialidades e pediatras en horarios para atender a toda a poboación incluída que traballa, ter un transporte público que te permita chegar a un hospital sin ter que preocuparte de deixar o coche nas quimbambas para ir con dos críos ao hospital, ou un colexio público que non está masificado. Son problemas todos de servizos relacionados directamente con esta casuística que falamos aquí nesta corporación moitas veces de casos concretos deste concello, non por facer declaracións para que a Xunta faja en todo o país, de casos concretos deste concello. Entón, claro, Betanzos, poboación, aquí se paría unha campaña que era Betanzos tan cerca para censar veciños, que como non funcionou para aquelo, xa que estaba bajo deseño, se utiliza absolutamente para todo, pero que, quer dizer, pues está demostrado que non aportou para ese obxectivo primigenio. Datos do Instituto Galego de Estatística. No 2015, Betanzos perdeu 133 habitantes, deses 96 emigraron dentro da mesma provincia, 41 fora do país e 24 fora do Estado. Este fenómeno de perder poboación casualmente se reduce nas franxas máis altas da pirámide, o sea que non todos cascan, é por algo máis. Entón, claro, se non hai servizos e non hai emprego, aí está o problema do debalo demográfico. Entón, claro, un municipio que ten 12.900 veciños e ten prácticamente desde que empezou a crise gobernando o PP 1.000 veciños todos os meses registrados como demandantes de emprego, claro, como van a nacer se non hai forma de facer vida no concello? Entón emigran, xa o dicía Castelao, os galegos non protestan que emigran, e aí seguimos, porque non hai políticas para asentar a xente, e as previsións son a baixa, non é a cousa de Betanzos, e non é por sacarlle a alícuota parte da responsabilidade que poida ter o Concello. Remato, señor alcalde, nós falamos, pois xa ve, con criterio e con datos, non así con afirmacións, e non temos problema en sentarnos a falar. Ahora, facer ver que desa reunión vai sair algo que lle dé a volta á situación é moi cándido, porque é un problema de todo o país. Mas nada, señor alcalde, e perdone a extensión. Portavoz de Betanzos, non? Ben, moitas veces se fixo referencia ás características de Betanzos como reflexo de sociedade galega, xa que representa a perfección a composición media de todas as habitantes deste territorio. Que quero dicir con isto? Que en Betanzos a gran maioría das veces non fica aillada e sofre os mesmos problemas co resto do país. Este problema de merma de habitantes é o mesmo que está a sufrir Galiza. É certo que morre máis xente da que nace. No ano 2015, por exemplo, morreron máis de 12.000 persoas das que naceron. Elevamos esta tendencia de morrer máis xente da que nace desde o ano 1988. A todo isto, sumado a xente que se ten que marchar a buscarse a vida por fora pola falta de oportunidades, dá o resultado que dá. E Betanzos, ao igual que Galiza, non se queda atrás. Vi un dato que me chamou a atención que cada 2 días marchan 3 autobuses de galegas e migran. E as nosas betanceiras e betanceiros tamén van nesos autobuses para fora, non? Nós non temos ningún problema en apoiar a moción, sabendo anta onde pode chegar o Concello, pero sí que pediríamos ao Partido Popular e ao Partido Socialista, que son os partidos que máis gobernaron na democracia, tanto aquí no país como no Estado, que muden as súas recetas, que muden as súas políticas, porque a vista está que non están a funcionar. Nada máis e moitas grazas. Portavoz socialista. Gracias, señor alcalde.
Dende o Grupo Popular faise referencia na moción a que o noso Concello se está a dar unha perda de habitantes dende o ano 2012. Efectivamente, a poboación baixou, pero non dende o ano 2012, senón que esta baixada comenzou no ano 2009 ata o ano 2011, dándose neste ano unha taxa de crecemento do menos 1%, recuperándose no 2012 cunha taxa de crecemento do máis 0,21% e baixando outra vez a partir deste ano. Cualifican por varias veces na moción esta situación como alarmante e grave e nos afirmamos que esta situación é paralela e coincide cos datos que se están a dar en Galicia, onde, se non me equivoco, é o mesmo Partido Popular que presenta esta moción o que goberna. As 9 cidades máis poboadas de Galicia refliten datos negativos de crecemento nos últimos padróns e vemos que na nosa comunidade hoxe en día estamos en datos do ano 97, perdendo dende o ano 2012 un total de 63.749 persoas. Na área de influencia da Coruña e coincidindo cos anos de crecemento inmobiliario, valeirouse o medio rural debido a que se daban oportunidades laborais nas zonas industriais da Coruña. E a poboación se estableceu no primeiro grado de expansión da cidade, e así localidades como Cambre, Arteixo ou Oleiros subiron poboación, mentras na gran cidade esta poboación descendía. Na nosa comarca, concellos de distinta cor política perderon poboación ao igual que Betanzos, concellos como Abegondo, Aranga, Bergondo, Curtis, e tamén concellos de tamaño similar ou superior a Betanzos seguiron esta tónica, como pode ser Carballo, Fene, Boiro ou Ferrol. No noso concello, ademais, temos que ter en conta o descenso que se produciu no censo de residentes estranxeiros, disminuindo das 679 persoas que había no ano 2012 ás 414 que había no ano 2016 e baixando en 265 persoas que equivalen ao entorno ao 40% do total do descenso da poboación. Manifesta o Grupo Popular que este goberno non está a traballar neste apartado e cos datos que se están a dar en Galicia, preguntámonos que fai o Goberno Autonómico do Partido Popular nesta materia. Falan na moción de constituir unha comisión para crear medidas en ordenanzas e taxas que palien esta situación e incidimos en que este goberno creou multitude de bonificacións en taxas e ordenanzas, bonificacións en función dos ingresos per cápita, como se dá no comedor escolar, no conservatorio ou as convocatorias de axudas para estudios ou compra de material escolar, recordando que non se pode bonificar en función dos padróns municipais, tal como pasaba no conservatorio ou no seu momento na piscina. Estamos de acordo en seguir neste camiño de establecer novas axudas e bonificacións e recentemente temos medidas que podían axudar neste senso, como era os recargos vivendas baleiras que podían ser un factor para fomentar o alugueiro e fixar poboación, foron rexeitadas polo partido que presenta esta moción. Outro apartado da moción que nos chama a atención é que manifestan a falta de apoios a sectores locais e queremos preguntarlles a que se refiren con esta mención. En resumo, estamos abertos ao diálogo e sempre que se traten de medidas constructivas para vendo na sociedade, aí estaremos. O noso voto vai ser favorable. Portavoz Popular. Señor alcalde. Bien, en primer lugar, cuando metemos esta moción y la registramos, es para hablar de Betanzos, evidentemente, el problema que Betanzos somos conscientes, y yo creo que por algún lado, que esto sucede en otros ayuntamientos y a nivel autonómico, evidentemente, todo el mundo es conocedor de que hay un problema demográfico en Galicia debido al envejecimiento, ¿no? Todo el mundo es quien quiera verlo así, pero lo hay y es así, y así lo manifiestan los datos. Pero bueno, en el caso de hoy nos hablábamos de Betanzos. Usted pone ejemplos, pero mire, aquí en la propia comarca, no puedo hablar de la comarca, como decía algún portavoz, aquí hubo ayuntamientos con un crecimiento tremendo en población. ¿Qué políticas siguieron? Aquí ponemos ejemplos de varias cosas, pero evidentemente es una moción abierta, para la cual nos reunimos, evidentemente, es alarmante que pierda esta población. Otros perdieron en esta comarca, pero bastante menos. Pero también pueden mencionar los que vencieron, Sata, Miño, pero hay más ayuntamientos de crecimiento. Expliquen por qué. Claro que hay una competencia autonómica para resolver este problema demográfico. Claro que hay una competencia estatal, pero ¿no hay acaso un objetivo de un gobierno municipal que es el crecimiento y desarrollo de una población? Hay competencia también, Aquí no es echar balones fuera continuamente. Aquí hay que ser también responsable y no decir qué van a hacer un concejero. No, sí se puede hacer. Sí se puede hacer. Y si se puede entre todos, como aquí pone esta moción, intentar resolver o intentar paliar esta bajada de habitantes. Porque eso entonces es un concejal responsable, pero no echar un balón para afuera, como alguno pretende. No echar un balón para afuera. Hay políticas que se pueden hacer aquí. Sabrán cuáles son una de las herramientas fundamentales, por ejemplo, para el crecimiento de un municipio, ¿verdad?
lo sabrán, un buen plan general. Un plan general correcto. Y no... Que creo que quedó claro que el resto de la... Sí, no es tener bemoles, es que el resto de la corporación evidentemente por algo lo tumbó. Pero esa es una de las herramientas de crecimiento. Ah, no, pero hay que basar un plan general como hay que basarlo. No con barbaridades, ni con excesos. Ni con excesos. No hablo del anterior, hablo del que fue en este mandato. Ni con barbaridades ni con excesos. Lo que no quita que se diga que hay una herramienta de crecimiento que es el plan general. Hay una herramienta de crecimiento que son unos buenos presupuestos, con partidas específicas para este problema. Pero eso es así. No es tener bemoles o no tener bemoles. No. Aparte, no, bemol que no conste en acta, pero la cuestión en ese aspecto se la tienen que hacer ustedes, porque la oposición entera les tumba esa herramienta. Algo habrá, no. No es el Grupo Popular, la oposición entera les tumba esa herramienta. Algo habrá, entonces. Algo habrá. Lo que me refiero, hay multitud de iniciativas que se pueden aportar entre todos, pero sí hay una competencia, desde luego, también desde la política municipal para intentar revertir esta situación. No es echar balones fuera. Y lo sabrán porque también tendrán compañeros en otros municipios que se están preocupando también o por mantener o por crecer poblacionalmente. No es esto un caso único. Tienen compañeros aquí, todos los grupos, en otros ayuntamientos, que están intentando también revertir la situación cuando hay una merma importante de habitantes, con lo cual no es nada absolutamente descabellado. Y repito, es una moción abierta. Es una moción abierta en la que se invita a participar a todos los grupos. Ni más ni menos. Nada más. Muchas gracias. Portavoz de Betanzos. Alcalde, bueno, habría que matizar o que é un bon plan xeral, pero eso xa é outro tema para outro día. Non empecemos ahora con outro debate, que sería voltar ao ladrillo para poder medrar en poboación. Acaba de decir, comentaba o tema de que hai municipios que si medraron, Sada maioría, Benito, un tío cojonudo. Sada medrou, vale, pero que mire o global. Lle plantexo unha cousa para levala a algo que eu vivín e é hostelería. Digo porque teño un compañeiro que tamén vive eso. A hostelería, me acordo nos tempos nos que en Betanzos se facían festas por todos os locales e había queixas por parte de algúns de que só había 3 locales que tiñan xente e os demais non tiñan xente. E eu sempre lles decía, que pena que o Gallás tuvedes todos a tope e eu baleiro, porque entón o problema estaría en min. Pero cando estamos todos baleiros e só teñen 3, o problema é de todos. Pois aquí hai un problema e o feito non é que lle vayamos roubar xente a Coruña, que ao final Sada se nutriu de determinada xente que por precio de vivenda, por X cousas, pois se foi a vivir para ali, incluso xente betanceira, por que non? Pero se nutriu de outros. Nós o que queremos é incentivar o feito de que medra a poboación. E lle repito, concordamos co fondo da moción, non temos problema en xuntarnos. Creo que as solucións ou as cousas que saquemos van valer para medrar un porcentaxe, que todo é bon, evidentemente, e esta corporación xa contribuiu este ano con 4, non? Hai 4 betanceiros máis novos. Pois xa é moito máis do que fixeron seguramente outras corporacións, directamente. E como vendo os datos, e indo un pouco a ironía para rematar xa, perdón, señor alcalde, pero indo a ironía, vendo os datos que diu a portavoz do PSOE desde o 2009, a min, si habría que mirar cando se empezou a poñer luz na zona do pasatempo. Pero ao mellor aí está a cuestión. Nada máis. Portavoz nacionalista. Os datos da voceira do PSOE son reveladores, pero son reveladores de que efectivamente a política esa de descontos fiscais non funciona por si mesma. E dixo ela perfectamente. Aquí hai cento e la madre de bonificacións e descontos en tasas e demais e seguimos perdendo poboación. Proba manifesta e palmaria de que iso non soluciona nada. Quer dizer, iso saca algún pesiño de encima, pero non é a solución a unha cuestión demográfica como estamos a falar. E nós nos inclinamos máis a pensar en que son outros tipos de cuestións e, entre outros, o modelo de desenvolvemento e o modelo de cidade. E, honestamente, no Benegao temos claro, e eu personalmente teño clarísimo que non quero para Betanzos o modelo de desenvolvemento de Miño ou de Sada baixo ningún concepto.
baixo ningún concepto, quero para Betanzos o que o PP fixo en Miño ou en Sada nas décadas que gobernou en Sada e que sigue gobernando en Miño. Baixo ningún concepto. Non me parece que se poida sacrificar todo por ser 100 veciños máis e desfacer paisaxísticamente, patrimonialmente, ambientalmente e socialmente un concello por ser 15.000 habitantes. Porque Sada cerra as 8 da tarde, cerran os comercios e non hai vida. É unha vila dormitorio da Coruña. E eu non quero eso para Betanzos e o BNG non quere ese modelo para Betanzos. E o PP o quere, pois, en fin, está ben clarificar tamén os modelos de desenvolvemento que quere cada un. E nós temos claro, pois, por exemplo, e vou poñer un exemplo do interior do Ourense, que é paradigma de avellentamento poboacional, de emigración, de todo lo malo habido e por haber, e da crise demográfica de Galiza, con nomes e apelidos. E, efectivamente, sí, señora, é o Concello de Allariz. Allariz, malia ese escenario terrorífico, medra en poboación e mantén a poboación, son a metade que Betanzos, é certo, pero porque combinan dúas historias, dúas factores fundamentales do noso punto de vista. Unha, hai oportunidades de emprego, non teñen o 10% do censo registrados como demandantes de emprego, que a nós nos parece que é bastante máis urxente que descontar, non sei, a tasa de volantes de empadronamento. Estou pintando unha caricatura, pero creo que se pilla por onde vou, e allariza servizos. É dicir, aquí, cantos meses estuvamos debatindo que se a escola infantil municipal lle faltaba non sei o que. É claro, e é poñernos no exemplo. E é simple como eso, quero dicir, e non é porque dalle de goberno bloque que tamén, que fan unhas políticas bastante máis atinadas que, sí, señor alcalde, que paseos e festas gastronómicas ou que tortillas e terrazas, PSOE e PP en Betanzos, desde a crise, e con este panorama de perda de poboación. Entonces, claro, nós falamos, non quede por nós que se fale este tema, pero, claro, hai que poñer as premisas de partida desde o inicio, e aproveito e abuso de paciencia, anunciolles que teño unha moción de urxencia. Portavoz... A ver, está... Ben, bueno, a pesar desde lo que se pode decir aquí, creo que o fondo da moción é en positivo. Invitámonos os distintos grupos a propoñer iniciativas para ter unha primeira xuntanza. Igual temos que volver a vista atrás cando tiñamos unha serie de bonificacións para os veciños de Betanzos e para os veciños que non eran de Betanzos, no conservatorio, en determinados servicios, na piscina e tal, e que sabedes que cal foi o motivo que tuvamos que tal. En fin, todo suma. Non vai a ser a solución do problema, como dicían aquí os distintos grupos. Tamén sorprende de que a Xunta hai uns días acaba de tomar unha decisión de transmisións patrimoniales polo compra de casas de segunda man, pois se bonifica en certos núcleos que teñen problemas. Pois, bueno, pois eu dicirlles que en Betanzos bonifican a Piadela e a Pontellas, e resulta que se olvidan da parroquia de Bravío, que realmente creo que é a que ten maiores problemas, incluso a parroquia de Tiobre, pois pero, bueno, en menor medida, porque tendríamos de Touriñao de Arriba, que efectivamente está tendo uns problemas, como ben saben e ben coñecen, pero sobre todo o que sorprende é a parroquia de Bravío, que realmente temos o Marulo vacío, o Piñeiro vacío, o Barallobre vacío, Tabaques cunha casa, ou non vive nunha tal, Roibeira prácticamente a mitad, e pois sorprende isto. E, bueno, co do Pexón realmente voulle dicir unha cousa. Botalle valor político, hai que reconocerlo. Mire, o Pexón que aquí se trouxo, era exactamente o mismo. Non, mire, non vamos a entrar nese tal porque creo que xa se discutiu bastante. Era exactamente o mismo que ustedes deixaron por os motivos que foran, que non vamos a entrar nese debate de novo, porque é un debate xa pasado, que non se atreveron, ou non quixeron, ou non poideron traelo á aprobación inicial a este pleno. Realmente podemos contrastar a ver se había esas barbaridades. Ustedes votaron en contra? Bueno, pois alá ustedes sabrán por qué. Ahora, temos un problema, que as viviendas unifamiliares en Betanzos non hai prácticamente sitio para construir e se están indo a Begondo, a Paderne, a Bergondo
e a Queirís. Aquí, a Queirís, a Coirós. Iso é unha realidade. E iso tamén o temos que meditar cando descabezamos plans xerais. Ben, que se someta a votación. Sométese a votación o punto 11, moción do PP para que o Concello elabore un documento de traballo de cara a frear a merma de habitantes. Votos a favor? Sí, unanimidade. Ben, punto siguiente.